Moi boas a todos e a todas e benvidos a un novo episodio do podcast LCD. Esta iniciativa que parte da UNED de Lugo e dende o proxecto Lugo Cultura Digital. E que hoxe temos a unha convidada no noso episodio número 11. Ela é Carlota López Pardo, presidenta do Grupo Aresa. Moi boas e benvida. Moitas gracias por invitarme. Moi ben, pois Álvaro Rodríguez Eiras foi unha persoa que naceu no pobo de Meira e no ano 71 decideu vir a unha rúa de Lugo a crear unha das que foi das empresas, a empresa máis importante, das máis importantes no sector agroalimentario, como é Aresa, non? Que é o Grupo Aresa? Pois o Grupo Aresa é un grupo de empresas, como ti estás explicando, de carácter familiar, fundado por Álvaro, que é o meu tío, fai pois máis de 50 anos. O xerme foi o que ti explicas, el traballaba coa súa familia nunha tenda de pobo da época, vamos, el naceu no ano 32 e bueno, pois era unha tenda de alimentos e tamén de produtos do campo. Nese momento, pois un dos provedores ofreceulle a posibilidad de empezar a desenrolar en Lugo a comercialización de fertilizantes. Así o fixo, el casouse por aquel entonces coa miña tía que vivía aquí en Lugo e iniciaron aquí a aventura aquí na cidade de Lugo, na Rúa Montirón, cun pequeno almacén a pé de rúa. Pouco a pouco foi crecendo, empezou el, despois cun empleado e, bueno, pois a día de hoxe o Grupo Aresa pois sigue dedicándose ao mundo agrícola, foi diversificándose, foi aumentando o número de persoas que traballan nel, hoxe en día somos 80 personas. Bueno, pois está formado o grupo por dúas empresas, por Aresa, que como falábamos é a inicial, non? A que comezou no ano 71, que se dedica a importación, desarrollo e distribución de solucións de fertilización de todo tipo, fertilizantes minerais, fertilizantes orgánicos, adaptados sempre ás necesidades dos cultivos de Galicia e, bueno, adaptados tamén un pouco ás necesidades dos nosos clientes. Tamén foi pois a principios dos anos 2000, xunto con outra familia, creou Cecoagro, que ten unha fábrica de piensos en Begonte, de piensos de gandeiría, e tamén distribución de piensos de mascotas, fitosanitarios, sementes, bueno, todo relacionado con agricultura e gandeiría. Procuramos ser un socio para a distribución e tamén para as gandeirías as que servimos, prestarlles pois asesoramento integral en todo o que ten que ver coas súas necesidades de agricultura e de gandeiría. É que Álvaro Rodríguez Eiras foi presidente da Confederación de Empresarios de Lugo, foi presidente fundador da Conferencia de Empresarios de Galicia, amén de moitas outras iniciativas nas que apoiou durante a súa longa vida, non? Deixou unha pegada imborrable, me imagino que en ti deixaría ensinanzas que tú consideras que haberá que gardalas. Non sei se podrías compartir algunha con nós. Sí, por suposto, desde logo el é a persona que máis me influiu a hora de, bueno, pois de desenrolar o meu traballo hoxe en día. Unha das, el ademais, bueno, pois tiña as cousas moi claras en canto a o que el consideraba importante para liderar unha empresa e para traballar nunha empresa en xeral. Unha delas é que as empresas teñen que mellorar todos os días, senón fanse irrelevantes e acaban desaparecendo. Outra delas é que é mellor tomar unha mala decisión que non tomar a decisión. Sempre hai que estar disposto a tomar unha decisión cando sabes que tes un reto que afrontar. E, bueno, moitas outras cousas nas que demostraba a súa valentía e ao mesmo tempo o seu sentido común. Como recordas o momento en que tiveche que recoller o testigo?
A ver, foi moi progresivo. El falou comigo cando eu estaba todavía acabando a miña carreira de Dereito. Eu estudiei Dereito e non tiña a idea de acabar no mundo da empresa, nin sabía que el tiña esa intención con relación a min. Bueno, pois xa digo, isto foi hai máis de 20 anos, e despois de, bueno, formarme no posible para afrontar o reto, pois despois deso incorporeime no ano 2006, e el enseguida empezou a deixarme, a facerme un pouco de coach, non? A deixarme estar presente nas reunións, ver como facía el, pero enseguida ir tamén collendo responsabilidades e deixándome facer, porque, bueno, a verdade é que a diferencia de edad tamén era importante, a el entendo que lle urxía saber se a cousa iba pa diante ou non. Entón, bueno, pois foi unha cousa moi progresiva, e sí que é certo que xa nos últimos anos, el, por cuestión da súa idade, xa estaba máis alonxado do día a día, e, bueno, pois sinto que non foi unha cousa drástica, nin abrupta, nin nada deso, sino que foi dunha maneira pois eso, sensata e progresiva. Que valores consideras que son irrenunciables para presidir un grupo como Aresa? Non sei se un grupo como Aresa, pero desde logo a miña idea é a que tamén tiña el, é dicir, os valores que se van transmitindo na nosa empresa de generación en generación, e tamén a nivel de todos os colaboradores e todas as persoas que traballan no grupo. O primeiro sería a seriedade, é dicir, a fidelidade á palabra que lle damos aos nosos clientes, aos nosos provedores, as persoas que traballan con nós, a honradez, desde logo, é dicir, ser confiables en todos os sentidos, e bueno, e despois eso, a valentía para tomar decisións cando corresponde tomalas. Cales crees que serán os principais desafíos que se lle mostran no horizonte a súa empresa nos vindeiros anos? Bueno, a ver, o primeiro ten que ver con o noso sector, o despoboamento do rural, a dificultade para o relevo xeneracional, aínda que he de dicir que Galicia, a provincia de Lugo, pois ten un ecosistema moi favorable ao mantemento da riqueza desta provincia, que é o sector agrícola e gandeiro. Pero aínda que aquí sexa menos acusado, é un fenómeno global, co cal pois aquí tampouco escapamos dese problema de falta de relevo tanto na dirección das empresas como de traballadores que queiran traballar no sector. Eso por un lado, por outro, pois o cambio continuo, tratar de estar á vanguardia dos cambios, das innovacións. É un sector que, aínda que se pense que non é pioneiro, estarse incorporando un montón de novedades e de melloras de todo tipo. Non ten nada que ver o sector agrícola e gandeiro de agora co de fai 20 ou 50 anos, e hai que estar aí, darlle solucións as persoas que traballan nas explotacións para que realmente sigan contando con nós. Ao longo da túa carreira, tiveche algún momento de especial dificultade a nivel empresarial, e como lograches ser resiliente nese momento para poder saílo adiante, sacalo adiante? A ver, eu penso que o máis duro foi o principio, porque eu era bastante nova, non viña dun mundo empresarial, e ao principio pois tiña un pouco de vértigo de pensar se o podería sacar adiante ou non. E despois sempre hai os momentos máis difíciles, pois para min son pois ter que prescindir dunha persona que traballa na empresa. Eso é o máis duro, e bueno, a veces hai que facelo, e é moi duro. Polo demais, pois sempre se presentan problemas, eso. Pero como tampouco estou soa, senón que hai outras persoas que colaboran comigo, e que bueno, pois temos unha forma moi colaborativa de tomar as decisións, pois, bueno, pois lévase mellor. De feito, tedes unha presenza moi forte no sector agroalimentario. Como evolucionou a empresa nos últimos anos?
pois evolucionou moito desde os seus inicios, desde logo, igual que o sector, tanto en diversificación de tipo de produtos que traballamos, como zonas xeográficas. Agora mesmo estamos presentes toda a cornisa cantábrica e Portugal, e tamén co pienso de mascotas pois exportamos a 40 países de África, Asia, bueno, de todos os continentes. Diversificouse en canto a tamén en canto a, bueno, pois os servicios que prestamos. Bueno, pois facemos unha aposta decidida pola innovación, por involucrarnos en proxectos de I+D, por participar en startups, e tratamos tamén de, a parte do sector agrícola, pois tamén algunhas empresas do grupo dedicanse a outros sectores, co cal, pois, bueno, tratamos de tocar distintos ámbitos para non quedarnos pois demasiado centrados no noso e perder a visión das posibilidades que hai. É que nun sector tan clásico como é o agrogandeiro, Aresa fai unha aposta moi forte pola innovación. Poderíanos comentar os pasos que tedes dado? Sí, claro. No. A ver, o sector é eterno, es por descontado, porque todos temos que alimentarnos, os seres humanos vivimos gracias a que comemos, sí. Co cal é un sector eterno, pero non é tan tradicional como, sí. Ou polo menos aquí en Lugo, como eu penso que moita xente pensa. Nos vemos iniciativas todos os anos de persoas que crean cousas moi innovadoras, un sector que ahora mismo está na punta de lanza de moitas cousas, no obxectivo de empresas innovadoras e punteiras e tecnolóxicas, co cal a cousa vai cambiando e vai evolucionando a pasos moi rápidos. No noso caso, pois eu penso que as empresas sempre innovamos, porque senón desapareceríamos, pero outra cousa é formalizalo, non? Realmente facelo dunha forma pois máis ordenada. Ese camino nos iniciámoslo xa hai varios anos. A día de hoxe estamos involucrados en varios proxectos de innovación, temos un departamento destinado a este tema e ademais apoiámonos tamén en distintos consultores, porque facemos normalmente dunha forma colaborativa. Solos non chegaríamos tan lonxe como colaborando con outras empresas, centros de investigación, universidades, etc. Entón, a veces é recomendable a coordinación. Nos neste caso traballamos con Medrar, que son daqui de Lugo e que fan unha labor moi boa de poñer en contacto, como coñecen moi ben as empresas coas que colaboran, despois son capaces de alinear e poñer en contacto empresas que poden ter sinerxias e facer proxectos. Se queres te conto algúns que estamos involucrados. Pois estaría moi ben. Sí, bueno, nos a día de hoxe temos un proxecto que se chama NIRS to Custom, que consiste en, a través de tecnoloxía NIRS, facer analíticas en tempo real da terra para que nos devolva os nutrientes que ten e que precisa esa terra, de maneira que se aforran moito tempo e diñeiro de maneira a hora de facer as analíticas e sobre todo a hora de aplicarlle o chan precisamente os fertilizantes que necesita. Non hai pérdidas nin medioambientais nin económicas, senón que lle estamos aportando realmente o que ese chan precisa en cada momento. Ese sería un deles, xunto con distintas empresas e centros de investigación. Outro deles tamén aquí coa Universidade de Santiago de Compostela, con forestales, a valorización de cinzas de purines para crear un fertilizante enmendante, que tamén é sostible e fais un aproveitamento de algo que ten un valor agronómico e que, en vez de considerar un residuo, convírtese nun produto que é aproveitable.
Como despois, bueno, pues estamos tamén nun proxecto europeo que mide a pegada de medioambiental de todo o proceso agrogandeiro desde o inicio hasta o final, en distintos países da Unión Europea e tamén en China, de maneira que se poda pois, facer unha ferramenta de recomendación de distintas técnicas para minimizar esa pegada medioambiental. Bueno, algúns máis que se queres vamos tocando. Toda esta bagaxe sumamente interesante, seguro que as persoas que nos estén a escoitar, pois parece moi interesante ver como vai discurrindo, non, toda a innovación das empresas neste eido. O Grupo Aresa colabora, ademais, con diversas iniciativas de potenciación do sector, non? Estou a pensar no Premio Aresa, non? O Premio Aresa é un gran evento, un gran concurso que se realiza anualmente, dende hai 25 anos, polo que a tua empresa, xunto á Universidade de Santiago de Compostela e unha serie de institucións, pois tenen a ben considerar unha iniciativa pioneira ou atractiva para ser galardoada e para poñer en valor, digamos, unha serie de cualidades que tenen a ben promocionar, non? Este ano foi galardoada Traloagro, é unha empresa moi interesante pola súa actividade nos últimos anos. Entón, gustaríame que nos puxeras en valor un poquinho a importancia da colaboración tanto institucional como educativa coas universidades que están a facer. Pois o Premio Aresa para nós é un verdadeiro orgullo, a acollida que tivo desde fai 25 anos ata día de hoxe, e tamén a cantidade de proxectos que todos os anos se presentan e que dan esa mostra da calidade, da cantidade, do futuro que ten o rural de Galicia. Creouse para precisamente premiar a aqueles que contribuíran a esa creación de riqueza e bienestar no rural e tamén para que se falara máis do campo. Desde o seu inicio, a Universidade de Santiago de Compostela, o Campus de Lugo, o Campus Terra, foi o socio indispensable nesta iniciativa. Polo que falábamos antes, Lugo temos a fortuna de que esa riqueza que é o sector agrogandeiro está tamén soportada por un ecosistema no que está o Campus Terra, no que está a industria, no que están as distintas empresas de servicios e de suministros. Polo tanto, temos todo o caldo de cultivo para realmente pois, mirar o futuro con optimismo. O papel da universidade aí é fundamental, é o que aporta o prestixio, o coñecemento, a capacidade tamén de análisis das distintas iniciativas que se presentan, que son moi variadas, que cada ano non ten que ver unha coa outra, que siguen cada ano sorprendéndonos porque siguen chegando e todas as que se presentan realmente poderían levar o premio. No ano 2009, en consonancia con esta colaboración universitaria, universidade como esencia do coñecemento, e concretamente coa Facultade de Veterinaria, crearon a primeira aula Aresa. Podes-nos especificar como funciona? Pois a aula Aresa creouse precisamente o ano en que a Facultade de Veterinaria resultou gañadora do Premio Aresa. En canto a facultades, pois tanto a Facultade de Veterinaria como a Politécnica son Premio Aresa en distintas edicións porque ambas contribuíron de maneira decisiva a evolución e a creación de coñecemento e ao mantemento de persoas que siguen apostando polo campo de Galicia, pola labor agrícola e gandeira. Entón, pois ese ano, desde a facultade propuxéronnos que é destinar o importe do premio, que son 10.000 euros, a crear esta aula Aresa, para ser un punto de encontro dos estudiantes con
non só os profesores da facultade, senón tamén pois xente da industria, xente que pode ir ali a darlles charlas, a explicarlles un pouco pois xa o que é o mundo do traballo, sí, xa un pouco o que se fai xa despois de salir da facultade. Entón, pois a verdade é que para nós é un orgullo tela, un orgullo estar presentes na facultade, rapaces cos que despois falamos a hora de incorporalos a nosa organización, pois recoñécenos tamén moito porque eles estiveron na aula Eresa, estudiaron ali pois tamén recibiron información de empresas e de industria, e co cal pois é un orgullo e unha satisfacción moi grande que pensaran nesa posibilidade. O Grupo Eresa no ano 92 pegounos un pellizco aos galegos fora xa da súa sector agrogandeiro, senón dando un salto á publicidade cun dos anuncios máis imborrables da historia de Galicia. Aquel conocido como Ramón Ofertimón, non? Esa frase, ese spot publicitario que levaremos para sempre moitas persoas e que foi uns dos máis imborrables da historia de Galicia, sin ningunha duda. Que recordos tes deste maravilloso spot? Pois eu naquel momento todavía non traballaba na empresa, estaba todavía iniciando estaba todavía no colegio, vamos. Pero recordo perfectamente todo o éxito tremendo que tivo esa iniciativa do meu tío, que eu penso que confiou moito nos creativos a hora de poñelo en marcha, que empezou con un spot co personaxe do cura de Ramón Ofertimón, pero que despois foi evolucionando, tivo moitísimo éxito desde o principio, acabou hasta Donato participando nos spots, aínda fai moi poucos anos todavía seguían pois facéndose spots novos, producíndose. Eu penso que quedou no imaginario popular, igual as xeracións máis novas non o teñen tan presente, pero durante moitos anos foi o de Ramón Ofertimón casi era unha frase que se utilizaba para calquera cousa a diario, sí. E tanto desde de avós a netos, eu recordo na miña casa en concreto, era moi coñecido Sí, foi un verdadeiro éxito porque claro, que recoñezan a túa marca encima, pois así con cariño dunha forma tan familiar, era moi familiar, algo moi familiar. A verdade é que todavía o Fertimón sigue sendo unha marca con moitísimo prestixio e gran parte da culpa teñen a esos spots. Vamos poñer en valor o traballo dos creativos publicitarios, tan denostado a veces, non? Recórdanse moito os anuncios e os spots, pero non se recordan os creativos porque están detrás, pero eles son os grandes arquitectos dos nosos recordos, non? Recordos tan bonitos como estes, non? Carlota, para finalizar, como ves o sector agrogandeiro da próxima década? Pois vexo con moito optimismo polo que che comentaba antes de que todos os anos no Premio Aresa temos un termómetro de a calidade, a cantidade, a variedade, a innovación, a tecnoloxía que leva aparellada a todos os proxectos que se presentan. Como digo, aquí está o ecosistema, aquí temos a riqueza, aquí temos a auga, aquí temos unhas ventaxas competitivas moi importantes con respecto a outros territorios. Eu penso que vamos a ser quen de aproveitalas. É certo que entendo que cada vez se concentrará máis, pero tamén entendo que hai unha aposta e así debemos de colaborar todos na productividade, na rendabilidade, na profesionalización. Eu a verdade é que o vexo con moito optimismo polo que falábamos, ao final é un sector eterno e aquí temos as ventaxas competitivas para leválo a cabo. Pois este podcast eu como conductor del, a UNED de Lugo como soporte desta aventura audiovisual e digital, queremos darche as gracias por participar neste espazo
convidarte a que nos visites, aquí estaremos para recibirte cando queiras, falar do que o campo, Lugo, demande. Así que moitas gracias e felicitarte por ese 25 aniversario dese maravilloso premio, a seguir adiante. Moitas gracias.